A ver, cógela, joder. Bueno, ahora estamos todos, falta aquí que non pode vir, non? Entón empezamos coa orde do día, coa sesión do pleno do mes de xaneiro de 2018. O primeiro, bueno, boas noites a todos e a todas, antes de nada. O primeiro punto de orde do día é a aprobación, se procede, das actas das sesións celebradas o día 30 de novembro e o día 19 de decembro. Algo que decir sobre algunha delas? Sí, boas tardes. Sí, eu quería comentar na acta do 30 de novembro, no punto 2, a iniciativa... A señora alcaldesa explica que hai 3 propostas sobre esta materia, unha da Asociación Muserana, outra de PP, outra de PSOE, que por iniciativa do portavoz do BNG. Do portavoz do PP, sí. Na acta de 19 de decembro, aparece José Vázquez Rama como presente ausente, estaba ausente, que non pudo vir ese día, vale. E bueno, e dúas, creo que na convocatoria está mal a numeración, non? Porque pasa do punto 2 ao 9. Sí, é unha errata de... Sí. E na xunta de goberno local, eu creo que tamén tendes un error. Está corrixido, non? Vale. Está. Vale. Partido Socialista, algo que comentar sobre as actas? Non, BNG, algo sobre as actas? Non? Bueno, entón, sometémolas a votación a aprobación cos cambios señalados por... Sí? Bueno, entón, votos a favor de aprobar as actas cos cambios señalados. Sí, digo que se as votamos separado porque na segunda non estivo. Vale, sí. Se non nos importa. Sí, votámolas entón por separado. Votos a favor da aprobación da acta do día 30 de novembro. É unanimidade e votos a favor da aprobación da acta do día 19 de decembro. E abstencións, unha abstención. Ben, quedan aprobadas as dúas, entón. Bueno, o segundo punto de orden do día é a solicitude de nomeamento de don Juan Jesús Gestal Otero como fillo predilecto e o outorgamento da medalla da Vila de Moros. É unha solicitude que ven avalada por todos os grupos que formamos parte da corporación, o sea, realmente é unha proposta de todos os grupos da corporación. De aí que xa no punto se puxera así, como solicitude en xeral, porque non é de un grupo en particular, vale, de toda a corporación. Na comisión informativa acadou a unanimidade favorable. E casi, se vos parece ben, casi leía a solicitude para que quede constancia. Xa conocemos todos, non? Todos tendes copia. Asinándola todos, conocemos todos. Bueno, eu creo que era ben leela, máis que nada porque, bueno, se a persoa que se nomea, que se pretende nomear e a súa familia pois quere ver o pleno, pois que polo menos saiba o contido da proposta. Creo que é interesante. Bueno, di así, os abaixo asinantes, voceiros dos grupos municipais con representación no Concello de Muros, expoñen que ao abeiro do Vicente Regulamento de Honras e Galardóns do Concello de Muros, que aprobado foi en sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal en data 30 de decembro de 1997, propoñen ao Pleno da Corporación Municipal muradana o nomeamento de fillo predilecto e o outorgamento da medalla da Vila de Muros ao egrexio muradán don Juan Jesús Gestal Otero, persoa que prestou servizos extraordinariamente relevantes aos intereses xerais do municipio e que polos seus propios méritos acadou un prestixio social excepcional no eido en que desenvolveu a súa actividade profesional e que co seu especial vencellamento a Muros contribuiu e contribúe a mellorar a imaxe do municipio, alén das nosas fronteiras. Para mellor resolver da Corporación Municipal, facemos mención dos méritos que concorren na persoa de don Juan Jesús Gestal Otero.
Licenciado en Medicina pola Universidade de Santiago, doutor en Medicina pola Universidade de Navarra en 1974, sobresaínte cun laude coa tese Achega experimental o papel do hipotálamo na regulación da resposta inmune. Especialista en Medicina Preventiva e Saúde Pública, 1975. Médico de Sanidade Nacional por oposición, 1975. Médico de empresa, subxefe provincial de Sanidade e xefe de Inspección de Sanidade e Saúde da Coruña, desde o 1975 a 1980, destacando a súa participación activa nas epidemias de cólera e mitilotoxismo. Director do Centro Comarcal e xefe de Sanidade de Santiago entre os anos 1981 e 1985, destacando as actividades de hixiene escolar. Xefe de sección de Medicina Preventiva do Hospital Juan Canalejo de A Coruña e do Hospital Xeral de Galicia de Santiago. Director Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, destacando a campaña de vacinación fronte a meningite C, que permitiu controlar a epidemia. Xefe do Servicio de Medicina Preventiva e Saúde Pública do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago. Catedrático de Medicina Preventiva e Saúde Pública da Universidade de Santiago de Compostela. Director do Departamento de Psiquiatría, Radioloxía e Saúde Pública e coordinador do programa de doutorado Saúde Pública da Universidade de Santiago de Compostela. Profesor convidado das Facultades de Medicina de Coimbra, UBA e Maimónides de Buenos Aires, Universidade do Nordeste, República Argentina, e da Universidade Nacional San Luis Gonzaga de Ica, Perú, do Instituto Pedro Courí da Habana, das Facultades de Dereito da UBA e Universidade Católica de Buenos Aires. Decano da Facultade de Medicina e Odontoloxía de Santiago de Compostela. Académico numerario da Real Academia de Medicina e Cirurxía de Galicia, número 18 do Escalafón, ingreso o 2 de xuño de 1995. Cadeira Medicina Preventiva, o discurso de apertura titulouno Enfermidades infecciosas emerxentes. Académico correspondente da Academia Nacional de Medicina de Bos Aires en 1995. Cónsul ad honorem da República de Perú en Galicia. Foi nomeado doctor honoris causa pola Universidade Nacional San Luis Gonzaga de Ica, Perú, e director do Máster de Saúde Pública, de Administración e Xestión Sanitaria e de Prevención de Riscos Laborais da Universidade de Santiago. Tamén tivo implicación importante a participación nas institucións científicas seguintes: presidente da Sociedade Galega de Medicina do Traballo entre 1991 e 1995, membro correspondente estranxeiro da Sociedade Portuguesa de Medicina do Traballo, membro de honra da Sociedade de Microbioloxía de Cuba, de Cuba, membro de honra da Asociación Médica Argentina, membro da Sociedade Española de Medicina Preventiva e da Galega de Prevención de Riscos Laborais, presidente da Sociedade Galega de Medicina e Seguridade no Traballo nos anos 1991 a 1995, membro honorario da Sociedade Portuguesa de Medicina do Traballo, da Sociedade de Microbioloxía e Parasitoloxía de Cuba e da Asociación Médica Argentina. Ten publicacións, congresos e outras reunións científicas, autor de 38 libros, entre os que cabe destacar Riscos do traballo do persoal sanitario, Medicina Preventiva e Saúde Pública, a meningite en Galicia, Epidemioloxía da deficiencia, o flúor na prevención da carie dental, etc. Dirixiu 26 tese doutoral, 99 tesiñas de licenciatura e 15 proxectos de investigación. Presentou máis de 250 artigos científicos, relatorios e comunicacións en congresos nacionais e internacionais. Foi presidente, entre outros, do primeiro Congreso Internacional e do 7º Congreso Nacional de Hixiene e Medicina Preventiva Hospitalaria, no 1993. Acadou o Premio Barrie da Maza en 1980 e 1987. Caixa Galicia en 1984, Premio da Diputación de Pontevedra no 1981, 82 e 87. A Medalla da Sociedade Galega de Medicina e Seguridade no Traballo e a Medalla da Sociedade Española de Medicina do Traballo. A todo o anterior hai que engadirlle o recoñecemento expreso da Universidade de Santiago de Compostela, que nun solemne acto celebrado no Salón Nobre do Colexio de Fonseca, o pasado 1 de decembro deste ano 2017, recibiu de mans do reitor da Universidade de Santiago, don Juan Viaño Rei, a insignia de ouro da Universidade de Santiago, en recoñecemento a toda unha vida ao servizo da medicina. Juan Jesús Gestal Otero tivo e ten unha profunda paixón pola terra que o veu nacer, que quedou plasmada en innumerables iniciativas, colaboracións e dirección de actividades.
Son tantas e tan diversas que abranguen desde a participación primeiro e a organización despois da Festa de San Luís, a creación dun grupo de teatro, que tamén dirixiu, do fomento do deporte coa configuración de torneos e campeonatos de fútbol, baloncesto e balonmán, a xestación e posta en marcha da cabalgata de Reis de Muros, da iniciativa da construción o Centro de Saúde de Muros a celebrar varias asembleas de decanos da Universidade de Santiago de Compostela en Muros, de presidir asociacións e entidades locais e estar sempre disposto a colaborar en calquera actividade sociocultural na que fora requirido polos seus veciños. Por esas razóns, xunto ás múltiples virtudes persoais que o definen, a Asociación Sorum para a Promoción da Vila de Muros outorgoulle o Premio Sorum 2012, distinción que tiña como finalidade facer un recoñecemento expreso a aquela persoa vinculada con Muros, ben por razón de nacemento, lazos familiares, veciñanza, etc., que destacara pola súa importancia social e trayectoria profesional, académica, empresarial, etc., porque don Juan Jesús Gestal Otero se distingue pola forte vinculación con todo o que ten que ver con Muros, coa súa historia, cultura, tradicións e coas súas xentes. De rapaz formou parte dos Luíses, congregación de mozos que organizaba a procesión e as actividades recreativas na festividade de San Luís, carreiras de cabalos na antigua Alameda, captura de patos na dársena e outros xogos e cucañas para os máis cativos. Desta entidade foi presidente. Tamén creou e presidiu a Agrupación Artística Muradana, un grupo de teatro que durante os anos 1965 a 1970 escenificou 9 obras na vila, en Louro e Carnota. A el se debe a posta en marcha da prestixiosa Cabalgata de Reis de Muros, organización que presidiu durante moitos anos e na que, co obxectivo de promover a identificación, o sentimento de pertenza e autoestima que serviran de estímulo ao progreso do municipio, se celebraban conferencias, exposicións, así como magníficos pregóns, conseguindo que os diferentes medios de comunicación, prensa escrita, radio e televisión, falasen de Muros. Tamén concibiu e organizou o Festival de Mister Feo, creado en 1972 para o financiamento da cabalgata e que perdurou ata o ano 1980. Foi o único certame deste tipo que se celebraba en Galicia por entón e obtivo un enorme éxito nas súas 8 edicións, onde se premiaba o superfeo de Galicia, o feo local e o feo foráneo. Foi o fundador da banda de cornetas e tambores don Diego de Muros, unha agrupación referente na Bisbarra, a que sempre estivo vinculado. Precisamente por iso, con motivo do homenaxe celebrado este pasado mes de agosto, o seu primeiro director foi invitado polos actuais dirixentes para que pronunciara o discurso oficial dese acto. Ademais destes proxectos, foi o artífice de diversos eventos deportivos, como a Copa da Ría de Muros de fútbol e de campeonatos de baloncesto e balonmán, entre outros. Por non facer máis extenso o enorme bagaxe de intervencións que proxectaron moi positivamente o noso lugar de nacemento, convén destacar tamén a súa mediación para conseguir que o primeiro centro de saúde de Muros fose unha realidade, xa que se esforzou en recoller sinaturas entre médicos e demais sanitarios dos 4 concellos da Bisbarra, e tamén entre outros particulares e asociacións, para propoñer á Xunta de Galicia a súa construción e dotación, que se fixo realidade grazas ao seu esforzo e ao de outras moitas persoas que mediaron ante as autoridades autonómicas. Máis recentemente, como membro do Colexio de Decanos da Universidade de Santiago de Compostela, conseguiu que se celebrasen en Muros asembleas ordinarias desa entidade, aproveitando deste xeito a ocasión para enaltecer o noso municipio. Do mesmo xeito, noutra mostra de amor a Muros, publicou o seu último libro, Álbum de visitas da Facultade de Medicina de Santiago, que comeza no ano 1933, sendo decano muradano doutor don Antonio Novo Campelo, e remata en 2016 coa súa derradeira etapa como decano. Por certo, e como é sabido por todos, os dous únicos muradáns que de momento ostentaron o ilustre cargo de decano da Facultade de Medicina de Santiago foron, precisamente, don Antonio Novo Campelo e don Juan Jesús Gestal Otero. Así, polo exposto, solicitamos se admita a presente proposición, se lle dé trámite e en tempo o Pleno da Corporación Municipal adopte o acordo de nomear a don Juan Jesús Gestal Otero, fillo predilecto xuntamente coa concesión da medalla da Vila de Muros. Bueno, creo que está máis que xustificada a proposta, tal cual acabo de ler, unha proposta que foi suscrita por todos os membros, por todos os portavoces desta corporación municipal e aquí a proposta. Intervencións. Partido Popular.
Bueno, antes de nada queremos disculpar a nosa ausencia da comisión porque tivemos unha confusión aí cas horas con tantos cambios. E nada, simplemente comentar que os méritos de Juan Gestal como veciño implicado na vida social e cultural da nosa vila e como docente e profesional da medicina pois son máis que coñecidos por todos, como tamén se acaba de relatar aí no escrito que suscribimos. O que sí nos gustaría mencionar especialmente é que el sempre leva por diante a súa condición de muradán e, polo tanto, nos fai a todos os muradáns partícipes dos seus éxitos profesionais e vai por donde pasa, pois deixa o nome do noso concello nun lugar destacado. O seu nomeamento como fillo predilecto e o outorgamento da medalla da Vila de Muros é, pensamos, o recoñecemento e tributo que lle rendemos entre todos a un gran veciño, un gran profesional e unha mellor persoa. Eu personalmente non podo deixar de mencionar que o coñezo e trato dende nena, pois que me supón unha honra especial poder apoiar este recoñecemento. Nada máis, gracias. Partido Socialista. Bueno, como non pode ser de outra maneira, o Partido Socialista, lóxicamente, tamén somos un dos impulsores deste nombramento, que creemos que non hai ninguna dúbida todos os veciños e veciñas de Muros que coñecemos a Gestal desde fai moitísimos anos. Sabemos que non ten ninguna dúbida, o seu currículum é moi ilustre, pero eu creo que o que máis merecedor lle fai a Gestal desta medalla de ouro e deste nombramento por toda a Corporación Muradana é que é o mellor embaixador que temos actualmente no Concello de Muros. Dende logo, donde vai e donde ten unha pequena oportunidade, sempre pon a Muros na súa boca, alabando e defendendo na medida que pode. Creemos que é fundamental o que di o Partido Popular tamén, o sea, facelo da mellor forma, darlle a ese acto a categoría que se merece, falar co homenaxeado e facelo de forma que el se xa capaz de sentirse o máis a gusto posible, ter ao seu rededor a xente que el quer e, dende logo, os veciños de Muros, eu creo que se agora facemos unha encuesta e preguntamos, creo que todo o mundo nos vai aplaudir, polo menos por esta proposta de nombramento. E nada máis, que bueno, que un bo momento para Muros, galardonar a Gestal e iso que se faga da mellor forma posible. Benega. Ben, nunca falo en primeira persoa cando teño que intervir, porque, bueno, estou aquí en condición de portavoz da Asamblea Local do BNG, non? Pero neste caso sí que me quero permitir o luxo de que para min unha satisfacción formar parte do pleno da corporación que lle corresponde homenaxear ao Dr. Gestal como que é unha das persoas máis relevantes para a muradanía, non? O Dr. Gestal foi, antes de ser Dr. Gestal, xa unha persoa importante para o Concello, nos seus tempos mozos, como ben se lee no relatorio que se indica, porque sempre estuvo involucrado, sempre con humildade e con traballo. Eu, evidentemente, non o vivín personalmente, pero sempre, tanto na cabalgata como nas demais cousas que participou, todo o mundo que fala de cando empezaron as cousas neste pueblo, por unha razón ou por outra, pois sempre aparece o nome de Gestal polo medio, non? Eso quere dicir o comprometido que estaba el ca cultura e con que Muros fose un lugar dinámico, un lugar vivo, non? E ademais xa, a medida que foi pois crecendo profesionalmente, tamén pois pola súa actividade, non está tan vinculado, mellor, ao día a día da actividade muradana, é certo, é palpable que nunca deixou de ser unha persoa que cando se fala do seu nome todo o mundo relaciona con Muros, porque sempre, como dixeron as compañeiras portavoces, sempre levou a súa condición de muradán por diante, non? Alá onde iba. Para min unha situación persoal, bueno, sobre todo pola amizade que une con el, sobre todo cos seus fillos, non? Que son, bueno, da miña edad, sempre tengo unha relación moi ben con eles bueno, dentro diso, sin falar xa en primeira persoa, para o BNG tamén é unha honra recoñecer
o labor para a Morodanía, que é o traballo, a trayectoria de vida como ben nos relatou aquí o impulsor desta iniciativa, que é Domingo Guerra, o que é Gestal para Muros, non? O que é Muros con Gestal. Nada máis. Bueno, os méritos do Dr. Gestal para ser nomeado fillo predilecto e medalla da Vila son evidentes, non son méritos únicamente pola súa profesión, que xa solo ese son moitos, senón tamén pola súa implicación na vida asociativa, cultural e deportiva de Muros, non? Do Concello de Muros. Creo que o máis bonito de todo isto é que é unha homenaxe que se lle fai en vida e que el pode disfrutar en vida, porque cando xa non está presente a persoa homenaxeada está ben, pero para a familia e amigos, en este caso vai estar ben para a familia e amigos e para a propia persoa homenaxeada, que creo que o mellor que lle pode pasar a alguén que fai tantísimo polo seu pobo, non? Que sea homenaxeado en vida. Con respecto ao que preguntaba a portavoz do Partido Popular, o procedimento é o seguinte: en este pleno se aproba a proposta e logo o acto de concesión da medalla e de nomeamento faise nun acto que formalmente é un pleno extraordinario. Un pleno extraordinario que será cando e como, se o resto dos membros da corporación non lo permitides, será cando e como el queira, o homenaxeado queira. Vale? O lugar, eu me imagino que el quererá que sea no Salón de Actos, porque creo que é o lugar máis noble que temos no Concello de Muros, o demais tal. No, perdón. Sí, aquí sería aquí, perdón, estaba eu confundida agora. Sería aquí se o aforo non lo permitira. O que xa comentábamos na comisión informativa, de feito, é que por cuestións de aforo, a pesar de ser este o lugar máis noble do Concello de Muros, igual é convinte que sea na Casa da Cultura, que é o seguinte, que está en mellores condicións para un acto deste tipo. Vale, estaba eu agora xa trabucada. Entón, bueno, eso, hoxe se aproba, logo o acto será formalmente é un pleno extraordinario, ainda que realmente é un acto de concesión e de recoñecemento e de concesión. Que digo que será, como xa digo, eso no momento no que a el mellor lle pareza, e intentaremos que sea tamén da forma que a el mellor lle pareza. Isto se fará contando cos 4 grupos, é dicir, non vai pasar que un día vos digamos tal día, tal hora, ali. Isto organizaremos entre os 4 grupos para que sea o máis completo e o máis bonito e o máis agradable para todo o mundo. Vale? Non só para el, que é o homenaxeado, sino tamén para os membros da corporación, que somos os que avalamos e levamos a cabo esta proposta. Vale? Logo xa vos convoco e xa vos comunico. Bueno, máis intervención, segunda intervención. No, nada máis, gracias. Partido Socialista, segunda intervención. No, simplemente eso, decir que bueno, que queremos o que acaba de decir, que queremos ser partícipes desa organización e bueno, que sea, polo menos para que podamos estar todos. Menega, algo máis que engadir, non? Bueno, pasamos entón a votar. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Bueno, o seguinte punto, que sería o terceiro, porque hai unha errata na convocatoria, en lugar de 9 sería o terceiro. Dar conta para o coñecemento das resolucións de alcaldía, resolucións de o 2 de novembro de 2017 ao 29 de decembro de 2017, todas as resolucións que tiveron lugar nese período. E das xuntas de goberno local, número 30 e número 31, de 17 de novembro e 19 de decembro. Vale. E o seguinte punto é tamén unha dación de conta, en este caso dación de conta do informe de morosidade do cuarto trimestre de 2017 que foi retido ao Ministerio de Hacienda como é obrigatorio. E o seguinte punto quinto, outra dación de conta, en este caso do período medio de pago a proveedores do cuarto trimestre de 2017 que en este trimestre foi de 27,39 días, o período medio de pago a proveedores. Bueno, teñen a documentación, creo, de todos estes puntos.
E pasamos ao punto número 6, mocións. Hai unha moción do Partido Popular sobre o proxecto Faros de España, unha moción que non pudo ir a comisións informativas porque xa estaban convocadas, pero nos comentou a secretaria que por o contido e por como era que non había problema en incluílo na orden do día, o que si é convinte é ratificar a inclusión da orde do día. Entón, se vos parece, facemos unha primeira votación para ratificar a inclusión na orde do día. Como? A ver, perdona. Digo que no punto de mocións hai unha moción do Partido Popular que non entrou a tempo para poder ir á comisión informativa, xa estaban convocadas as comisións informativas, a pasar o plazo, non había tempo para convocar, pero polo contido da moción nos indican en Secretaría que non hai problema en incluílo porque non ten instar a outro ente, eso pode facelo o pleno, non é competencia de outro órgano e non necesita informes preceptivos, non hai informes que teñen que ser obligatoriamente antes de isto. Entón que non hai problema en incluílo, pero que si é convinte ratificar a inclusión na orde do día. E entón, se vos parece, primeiro procedemos á votación para ratificar a inclusión e logo, se pasa a inclusión, se queda definitivamente incluída, pois se explica ese debate. Vale. Algo sobre a inclusión na orde do día, non sobre a moción, sobre a inclusión. Efectivamente, non é unha moción para estar outro ente a facer unha cousa que consideramos que pode ser beneficiosa para o Concello e a parroquia de Louro e se acepta tratala hoxe ben e se non pediríamos que se tratase no seguinte pleno. Vale. Algo sobre a inclusión? Sí, que creemos que non é a forma de incluíla na orden do día, que non debería incluirse na orden do día, pese a que, sin entrar no fondo de que si estamos de acordo no fondo, que non se debería incluir na orden do día porque foi o criterio de, polo menos do grupo de goberno e da alcaldía, de que cando desde o Partido Socialista se presentaron mocións que iban fora de plazo, nin se fixeron constar na convocatoria, co cal non entendemos agora ese cambio de criterio. Se está fora de plazo, está fora de plazo, non é volta de folla, non é que hai que ratificala, nin haberá que ratificar unha urxencia se se presenta por urxencia, pero se non cumpre ca normativa non se pode incluir na orden do día. E non entendemos por que tampouco se inclueu agora se chegou fora de plazo, porque efectivamente, como día voceiro do Partido Popular, pudo atraer por urxencia ou presentala no próximo pleno. O sea que non sabemos como se cambiou, de momento se saltou esa normativa, esa lei que di como se presentan os plazos de presentación das mocións. Eu creo que sí, por qué? O sea, porque como non ten contido este pleno, basicamente está moi, simplemente se trae o nombramento que fixemos antes, pois é para aumentar, para facer palleiro, nada máis, eu creo que foi por eso. Rematou? Sí. Venega algo sobre a inclusión? Non, si a criterio da Secretaría é correcto a inclusión na orde do día, pois nos ceñímonos ao seu criterio, sin máis, como sempre facemos. Moi ben. Bueno, pasamos a votar a inclusión da orde do día. Votos a favor da inclusión na orde do día? En contra? Abstencións? Bueno, queda ratificada a inclusión, por lo tanto pasamos ao debate e posterior votación. Quere explicala? Sí, bueno, é unha moción bastante simple. Nos pensamos que, bueno, o Faro de Louro, que constitúe un lugar emblemático do noso Concello e de toda a nosa ría, pola situación, e a imaxe da ría en múltiples cartaces, en fotografías, casi sempre que se fala da ría de Muros, pois aparece unha imaxe de Montelouro co seu faro. Tamén nos parece que a edificación que está cerrada e hai pintadas por ali e que pode ser susceptible de dedicarse a outros usos, ademais do principal que ten de faro, turísticos ou incluso de carácter social, como se ven facendo noutros concellos con moito éxito, como pode ser o faro de Fisterra, ou agora mesmo acaba de salir outro día na prensa, pois que tamén saliu o faro de Lariño e o de Corrubedo incluídos en este programa e que, bueno, hai varias propostas para darlle outros usos.
sería, o que se trataría de solicitar a inclusión do Faro de Montelouro no proxecto Faros de España, que é promovido polo Ministerio de Fomento e Portos do Estado, e que, bueno, ten o propósito de impulsar o desenvolvemento de actividades de tipo turístico nos espazos dos faros pois que non están destinados a instalacións propias do servicio de faros. Únicamente se autorizan as obras precisas para adaptalos aos usos que se propoñan, sin ningún tipo de incremento de volumen ou de superficie, e se preservando sempre o seu servicio como faro. Ademais, se dá a circunstancia de que agora mismo pois hai un proxecto tamén promovido polos grupos de Acción Costeira, que é o Camiño dos Faros, e pensamos que aproveitar as sinerxias deses dous proxectos pois poden ser unha oportunidade boa para que o Faro de Louro pois actúe como un polo de atractivo turístico pois para a parroquia de Louro e para todo o concello de Muros. Entonces se trataría únicamente o Faro de Louro no proxecto Faros de España. Partido Socialista. Bueno, pois nós queríamos propoñerlle ao Partido Popular facer unha emenda a súa moción, porque dado que en Muros solamente hai 2 faros, por que non incluímos tamén o Faro de Rebordiño, que ademais é unha instalación máis ambiciosa que esa, máis grande, e está tamén abandonada de todo. Entón, nós creemos que se hai posibilidade de conseguir algunha financiación para recuperar os faros, como temos 2 no Concello, pois que se incluíra o Faro de Rebordiño tamén. Podería contestar. Nós tamén o pensamos inicialmente, incluir os 2, ademais o Faro de Rebordiño pois é unha instalación grande que ten pois, un espacio fora. O que pasa é que valoramos que si realmente hai unha iniciativa, que parece que hai, para montar algún tipo de instalación xusto enfrente, no que foi a antigua fábrica de Daniel. Non enfrente. Bueno, que é ao lado. Pois que, ao mellor, pois igual para os emprendedores que van a cometer aí un investimento, bueno, non podían consideralo pois certo, pois non sei, nos parecenos que a concentración de oferta é boa, pero claro, se a xente se vai a meter a facer aí un investimento e pensa que pode ter, bueno, pois unha competencia enfrente, valorámolo, por eso non o incluímos. Tampouco descartamos que se poda incluir pois, máis adiante, se isto sale ben e se ve que funciona, que vamos a ver as experiencias. A única experiencia que hai por aquí cerca, que é a de Fisterra, funciona moi ben, pero bueno, tamén Fisterra é un sitio pois, tamén emblemático, e agora pois, creo que se van a poñer en marcha ese de Corrubedo e o de Lariño. Valoramos esa posibilidade, pero botounos un pouco para atrás se a xente que vai meter ali un investimento importante, pois o podía ver como un obstáculo. Entón, decidimos plantear solamente, inicialmente, este faro, ver como vai, se se ve que efectivamente hai interés, se aí sale ben, pois pedir o de Rebordiño, se esa iniciativa que hai para ir para a fábrica de Daniel acaba de sair adiante, que, bueno, polo que non sabemos hai interés, bueno, están movéndose, pero non sei se chegarán a realmente facer un investimento nunha hostelería aí. Nós seguimos insistindo porque non ten por que ser, o sea, non ten por que ser un sitio de hostelería, non ten por que ser dedicado ao mismo que se dedica, como vendín aí na fábrica de Daniel, e o que pasa é que ahora mismo hai esa proposta de Ruta dos Faros de Galicia, e se o deixamos pasar por diante sin propoñer os 2 faros que temos, vamos a quedar sin el, e o que se podía propoñer era sin ser un sitio de hostelería, podía ser un albergue ou unha cousa polo estilo. Sí, bueno, nós non decimos o destino, decimos que se inclúe... Sí, de hostelería, bueno, de hostelería, falamos en hostelería do Faro de Louro polas dimensións do faro, non creemos que ali se haga moitas posibilidades de un uso máis intensivo, porque o edificio é bastante pequeno e supoño que a parte técnica do faro ocupa unha parte importante da superficie. Por iso falamos de hostelería, non creemos que no Faro de Louro se vai a facer un aloxamento, porque, bueno... Pero aí podería ser que é grande, o daqui sí que daba para eso, para facer unha especie de aloxamento aí. Entonces, nós creemos que era interesante propoñer os 2 e non deixar pasar por diante esta oportunidade e non... Non creo que deixara pasar, porque isto é un proxecto
bastante no tempo que se vai a estender o proxecto de Faros de España e o proxecto dos Camiños do Faro, creo que tamén pode ter bastante percorrido e non vexo ningún obstáculo para que se poda solicitar pois un pouco máis adiante a inclusión tamén do Faro de Rebordiño. Eu decía de empezar con ver como vai, se a cousa pois sale ben, bueno, pois temos o Faro de Rebordiño que tamén pode ser un referente en un momento dado. Vemos que Non acepta a emenda, entón? Non acepta a emenda, pregunto. Bueno, vamos a ver que opinan, a ver tamén o que opinades vos. Sí, a segunda intervención. Sí. Benega? Ben, un poquinho a nosa proposta viña casi polo mesmo lado que a do PSOE, non? Nós tamén entendemos que, bueno, a iniciativa é boa, é positiva, pero tamén dentro do que é o uso práctico final en sí, a nos parece que o Faro de Louro non se pode comparar co de Lariño, non? Que nós para nós, evidentemente, aí non temos nada que facer, que non nos toca a nós, non nos concello, non? Pero así por proximidade, sí que nos parece un edificio que ten moitas posibilidades, non? Dentro do que é o tema da hostelería, ben sexa para un restaurante, un hotel, o que sexa. E tamén entendemos que era igual máis acaído incluir ou facer esta primeira iniciativa co de Rebordiño, que era o que un poquinho íbamos a propoñer, que non co de Louro en sí. Eu o de Louro dentro non estuve, non sei exactamente como é, pero tendo un poquinho de experiencia dentro do que é o sector da hostelería, en distinto tipo de negocios e demais, non vexo moi viable montar aí algún negocio puramente de hostelería, o mellor darlle outro uso, pois non sei, unha empresa de actividades deportivas ou, que sei, de senderismo ou así, ou pesca submarina, que sei. Estuvemos dándolle de voltas a que negocio se podía montar aí, non? E si que non lle vexo moitas posibilidades a ese faro, porque ao final, como dicía, de ser un faro que eu entendo que por dentro ten que ser máis pequeno que esta sala de plenos, e ademais ten que haber dentro maquinaria. Entón, non lle vexo moitas posibilidades como negocio, que o mellor, bueno, se alguén ten unha idea e leva adiante, pois, por nós, encantados, non? Pero sí que consideramos que o faro que hai ahora mismo no noso concello, que ten moitas máis posibilidades de ter unha explotación económica viable e sostible durante, sobre todo o ano, porque tamén creemos que o ideal é potenciar negocios non estacionalizados, non? Negocios para todo o ano e o faro de Rebordiño. Son dúas edificacións, ademais, que poden ter incluso usos complementarios, ten un espacio exterior, bueno, eu como emprendedor vexolle bastantes máis posibilidades que o de Louro, non? Tamén é certo que nós non tiñamos idea nin comunicación ninguna oficial de que se estean facendo trámites para montar ningún negocio na antiga fábrica de Daniel. Bueno, non sei se esa información que tedes vos é certa ou non, pero bueno, en principio estamos aquí cambiando un poquinho os papéis. A libre competencia non é negativa neste caso, non? Creo que antes máis prazas se oferten é moito mellor. E ademais se demostra que canto máis habitacións disponibles hai legalizadas en muros, canta máis capacidade de ofertar cousas teñen as inmobiliarias de aquí, que, bueno, é outro sector no que tamén me tocou traballar. Cantas máis prazas hai, máis xente hai no pueblo, mellor funciona a hostelería aquí durante o verán, e ademais aquelas que están abertas e que están disponibles durante todo o ano teñen actividade tamén durante todo o ano, non? E cada vez máis. Entón, eu creo que canto máis oferta, pois, sin ser ningún ultraliberal, canto máis oferta, mellor, non? Bueno, nós pola nosa parte entendemos que pode ser positivo que se inclúan os dous faros tamén. Eu non creo que sea un problema que acabe saindo adiante esa iniciativa que hai para a fábrica de Daniel, que sí que hai un emprendedor, hai unha persoa, unha familia, unha empresa que sí que está intentando facer aproveitar esas instalacións de Daniel para facer da fábrica de Daniel para facer un establecemento aí con carácter hotelero. Eu
bueno, a min me parece que pode ser interesante que se aproveite tamén o faro de Rebordiño os dous. Entón, eu creo que non vexo problema ningún, non vemos ningún problema en que se inclúan os dous e logo, bueno, tanto portos como costas, que seguramente teñan que lidiar entre os dous entes, pois xa que se poñan de acordo, non, en como facelo e en que, pero nós pensamos que pode ser positivo que se inclúan os dous. Nós tampouco vemos que sea un problema, que haxa outro negocio ali cerquiña, pódense complementar incluso, pero bueno. Bueno, pois, ben, a nós, como vos dixemos, como comentamos, valoramos a posibilidade das dúas opcións, sabemos que hai, bueno, porque non lo comentou a familia, tampouco es que tengamos información privilexiada, que hai unha intención de montar aí un establecemento de aloxamento, efectivamente, o faro de Rebordiño, eu si coñezo por dentro, que teño entrado de nena pola ventana, bueno, é un edificio emblemático que conta tamén con espacio exterior. Tampouco, bueno, non nos parece ningún disparate pedir as dúas cousas e tampouco temos maior problema en que solicitar a inclusión dos dous faros no programa este de Faros de España. A ver si entre ese proxecto e entre o Camiño dos Faros pois realmente se fai un produto interesante e atractivo. Nos falamos inicialmente de Montelouro porque, ainda que é certo que o edificio non é moi grande, sí que é un punto de atracción importante turística e, sobre todo, visualmente todo o mundo identifica a Carría. Ali hai moitísima xente que vai todos os días paseando hasta ali abaixo, vai afluencia e movimento, tamén hai establecementos de hostelería por ali cerca, ainda que non funcionan sempre, nin todos os anos, nin todos os veráns. Por certo, un local bastante interesante tamén, o que hai ali ao lado. E, bueno, non temos ningún problema e se todos estamos de acordo, pois en solicitar a inclusión dos dous. Bueno, algo máis, Partido Socialista? Bueno, queremos entender de que sí se vai a incluir, non? Esa solicitude na moción. Sí, non temos problema. Bueno, pois unha vez incluída, acordado por todos os, bueno, proposto por todos os grupos e desde o Partido Popular, que foi o que presentou a moción, dado o visto bo de que se inclúa, pois queremos aproveitar a ocasión para pedirlle ao Concello que a ver si por fin vamos a ser merecedores e vamos a cumplir os requisitos necesarios para que este plan de faros podamos aproveitarlo desde o Concello de Muros, porque xa sabedes que logo hai que cumplir as condicións e difícil vai a ser, desde logo a día de hoxe, vai a ser moi difícil que nos den calquer subvención ou calquera cousa tal e como viste desos decretos e a cantidade de reparos que hai, que creo que o goberno, que a este sí que lle sabía que poñer unha medalla, porque de 400 ou 500 decretos teñen 350 reparos, que é unha barbaridade. Entonces, danos moitísima pena que todas esas cousas, todas esas oportunidades de acadar subvencións e melloras para Muros que se estén perdendo precisamente por culpa desta incompetencia do goberno municipal, que non son capaces de aprobar un presuposto e que non se lle ocurre outra cousa máis que presentarnos outra vez un decreto dicindo que se amplía, que volven a prorrogar o presuposto outro ano máis. Co cal, volvemos a repetir o mismo, que nos gustaría ser merecedores deste proxecto, de poder aproveitalo e, como ben se dixo aquí, que nós non tiñamos coñecemento de que hai unha persona, unha empresa que está intentando facer un negocio do que Muros estaría encantado, pois tamén lle pedimos ao grupo de goberno si son capaces e miran un poquinho para adiante e non lle poñen trabas a esa persona que está pedindo poñer en funcionamento ese local e dende logo sería unha moi boa idea. O sea, non vamos a andar con espiñiñas e con pauiños na roda, porque seguramente é unha inversión importante que sería moi importante e dende logo moi bo que se fixera no noso concello. Benega. Ben, nada máis, nós xa comentábamos que estábamos en sí a favor xa da iniciativa e, bueno, pero consideramos que queda máis completa así, non metendo os dous faros. Moi ben, bueno, pois pasamos a votar, entón.
Les parece? Votos a favor da aprobación da moción, da proposta? Unanimidade. Alguna moción de urxencia, Partido Popular? Non, ningún. Partido Socialista? BNG? No. Pasamos entón ao último punto, que son roubos e preguntas. Partido Popular? Bueno, pois vamos a empezar con un rogo, vale, porque na horta de San Xosé, onde está a caseta da caldeira do edificio da ESMO, pois as silvas desbordan para a Rúa do Calvario, invaden os tellados dos veciños e molestan a veciños e viandantes. Entonces queríamos a ver se por favor as poden cortar e tamén a ver se poden limpar a Rúa de San Xosé e do Calvario, esa mesma rúa, porque están cheas de verdina, xa alguén rompeu un oso por ali. É unha zona de paso frecuente para a xente de San Roque, de Campo de Cortes e os usuarios da Escola de Música, entón a ver se por favor pois a poden limpar e cortar esas silvas que a verdade é que salen bastante por riba do muro. No decreto 815/2017 do 10 de novembro indícase que na obra de mellora de eficiencia enerxética segunda fase a empresa adxudicataria se compromete a executar a obra nun día pola necesidade de xustificar a subvención. Queremos saber se foron quen de xustificar a subvención ou tamén se perdeu como a de sinalización turística intelixente que rexeitou o concelleiro de Facenda a factura pertinente. No decreto 924/2017 do 1 de decembro... Pode repetir o número, por favor? 924 do 1 de decembro. Pois fala a señora alcaldesa de que na actualidade se está producindo unha revisión das necesidades de persoal do Concello con axustes de personal, sin afectar a prestación de servicios públicos. E nos gustaría que nos explicara cales son eses axustes de personal aos que se refire. O decreto 1030, de data 27 de decembro, anula outro, do 23 de decembro, no que se ordenaba o pago das actuacións realizadas polas distintas asociacións culturais do Concello e queremos saber se finalmente se pagaron esas actuacións. Nos últimos 6 meses celebráronse únicamente 6 sesións da Xunta de Goberno local, unha media de unha por mes, cando a súa periodicidade debería ser semanal. Está vostede gobernando a base de decretos que non parece, desde logo, nin o máis democrático, nin o máis transparente. Entón, gustaríanos saber, a ver se nos pode dar unha explicación de a que se debe isto, por que nos están celebrando as xuntas de goberno, se é que teñen algún problema no seu equipo, se é que por eso que non se están facendo as obras, se están perdendo as subvencións, non se están atendendo as solicitudes e demandas dos veciños, non se fai mantemento de instalacións municipais e vías públicas, nin se inician as obras aprobadas, nin tan sequera se fala de facer orzamentos. E tamén nos gustaría saber se pensa pasar o que queda de legislatura gobernando a base de decretos e permitindo que se perdan servicios e cartos. Tamén nos gustaría saber, porque na páxina web do Concello está unha acta dun pleno que non está aprobada, que é a do 27 de xullo, e en cambio pois non están as que sí están aprobadas dos meses posteriores. Cada certo tempo temos que avisarlle de que non se publican as actas. Parece que toda a súa ansia de transparencia queda unha emisión de vídeos de internet, que están moi ben, pero non están ao alcance de todos os veciños de Muros, porque nin en Abelleira nin en Torea dispoñen de internet. E, por certo, gustaríanos tamén saber se hai algún avance en ese tema. No pleno do mes de outubro presentamos unha moción que foi aprobada para ampliar a parada do bus na avenida de Castelao diante do quiosco de Roque. Gustaríanos saber se fixeron o proxecto e pediron os permisos que nos comentou en plenos anteriores e se non o fixo, que nos dea unha data para cando vai estar feita esta obra. Volvemos a pedir tamén o amaño da caseta de Esteiro, os tablóns da entrada están afundidos e hai perigo de esvarar e tropezar. Os usuarios son maioritariamente persoas maiores, polo que a reparación debería xa terse feito. Tamén nos gustaría que nos dera unha data para esta obra. Tamén nos gustaría que nos dera unha data para o inicio das obras da Rocha, da Ribeira do Maio e de Torea. Anunciaron que empezarían despois de Reis, pero de momento non se iniciaron. Vamos a ter que facer aquí tamén nós pois o cronograma das obras, porque bueno, é o que xa nos falta.
Queremos tamén saber se nos pode decir se hai algunha novedade en relación co expediente aberto pola Inspección de Traballo, se hai algunha novedade con respecto á situación de Espina e Delfín, se vostede, como presidenta da Mancomunidade da Auga, tomou algunha decisión, fixo algunha resolución, bueno, algo. Hai unha rotura dunha tubería de saneamento que está vertendo o río Valdexería. Queremos saber tamén se fixeron algo para mañala e evitar o verquido ao río. Normalmente para saneamento e camiños pois destinas o pois da Diputación, pero xa que con este fondo se están atendendo outro tipo de obras, pois supoñemos que terán algo previsto para obras de saneamento e camiños ou, bueno, ou se limitarán a dicir que o faga outro. Cal é a situación da concesión do camping de Abouga e a do bar de San Francisco? A disponibilidade de locais con certa capacidade de afluencia é cada día máis escasa en Muros, xa que están a pechar moitos locais nos últimos meses. Non decimos que haxa unha relación causa-efecto entre que vostede ocupe a alcaldía e este feito, pero sí é certo que está diminuindo dunha forma importante a actividade hosteleira, tanto no casco como nas parroquias, e nos gustaría saber se teñen pensado facer algo ao respecto, se existe algunha iniciativa, medida, proxecto, algo para paliar esta situación. A ordenanza de praias prohíbe a presencia de cans en horario diurno nas praias, ainda que vostedes, pois hai 2 anos que veñen vendendo que esta ordenanza era para que os cans poderan estar soltos nas praias, o certo é que a súa proposta pois era unha prohibición total en calquer horario. A emenda que presentou o Grupo Popular eliminou esa prohibición total e está agora nas súas mans, señor Alfonso, propoñer en que praia se vai a permitir a presencia de cans. A ver se é posible que antes do verán pois autorice algunha praia para cans, ou, bueno, esa enquisa que fixo no Facebook, a promesa que lle fixo o BNG aquí mismo de autorizar a praia de Bornalle, e as outras asociacións animalistas si quedan en nada ou que vai a pasar con eso. Gustaríanos que nos explicara que procedimentos de modificación de condicións laborais son os que se refiren ás facturas emitidas por Amoroso e asociados. Sociedade Limitada Unipersonal. Tamén nos gustaría saber que pasa cas actividades da piscina, se xa se están impartindo as que se anularon. A ver tamén se poden pois amañar 2 pedras que están soltas na Praza do Mercado, que son bastante perigosas tanto para o tráfico como para a xente. Unha está xusto na baixada da costa da praza e a outra diante da panadería de Rogelia. Falta xa pouco para o entroido, aínda que sigamos coas luces de Nadal. Gustaríanos tamén saber que palco teñen pensado poñer, se outra vez van a poñer unha carpa con 50 casasillas. Señor Alfonso, prácticamente en todos os plenos lle pedimos que dende o goberno local teñan un xesto coas asociacións e clubs do Concello, algo que vai a máis alá da mera convocatoria de subvencións, porque iso cando a fan, porque algún ano se esqueceron, aínda que logo utilizaron os cartos para outras cousas. Algunha actuación que dé alento, pulo e ánimo a todas as persoas e colectivos que dende Louro hasta Esteiro organizan concursos, carreras, festas e andainas, en fin, aquelas actividades que noutros concellos fai o propio goberno local e que aquí si existen é gracias á iniciativa e implicación de asociacións, clubs e persoas. Estamos seguros de que o entroido vai constituir un ano máis unha boa mostra do bo facer da xente do noso concello e pola nosa parte queremos felicitar dende xa aos participantes. Pensamos que hai que facilitar a visibilidade de todo este traballo e por eso lle preguntamos que teñen previsto para estas datas. E por último, pois 2 robos. En vez de colgar vídeos e culpar a Xan Aperillán das cousas que pasan, que valore vostede a posibilidade de programar algún tipo de actuación, como charlas informativas, actuacións preventivas, presencia de policía local ou similares, para incrementar a seguridade nas instalacións deportivas municipais, sinaladamente nos campos de fútbol, e isto decimos a raíz dos incidentes do pasado fin de semana no Eleuterio Balallo, que por sorte non tivo consecuencias. Tamén lle pedimos que se fagan cargo da limpeza das instalacións municipais. A lo menos, en parte, non parece razonable que un recinto público cun uso tan intenso como ten este non teña ningún tipo de mantemento ou limpeza por parte do Concello. Máis nada por hoxe, moitas gracias. Bueno, con respecto aos robos tomamos nota e serán atendidos na medida do posible.
Justificouse a subvención do alumeado, non sei se está cobrada aínda, pero está justificada sin problema ningún e xa cobrada, xa ingresaron. Con respecto ao decreto 924 de 1 de decembro, no que fala de axustes de persoal, pois houbo varios e este non recordo exactamente cal era, pero creo que é o axuste polo que deixamos o GES con 12 persoas, que é o mesmo número de membros que teñen todos os GES. E os pagos aos que se refire o decreto 1030 están feitos tamén. E as xuntas de goberno pois facémolas sempre que é posible, sempre que estamos os 3 membros do grupo de goberno e a secretaria que poida vir. Entón, sempre que é posible facemos xuntas de goberno. Con respecto á perda de servicios e cartos, pois, bueno, é o que toca dicir dende a oposición, creo que non vale a pena ni que conteste. E, bueno, falaremos coa persoa que leva a páxina web a ver para que coloque os plenos, as actas dos plenos que faltan. Están os técnicos traballando no tema da parada do quiosco de Roque e o amaño da caseta de Esteiro está avisada a brigada para iren ali. Con respecto ao inicio das obras, pois o da Rocha está axudicado e asinado o contrato, só falta que fixen unha data para acta de replanteo e que empecen. Estaba o técnico director de obra, mirando o control, o plan de seguridade e saúde, está mirando o plan de seguridade e saúde e teñen que fixar unha data para a acta de replanteo. A obra de Torea está en pleno proceso de adxudicación, en proceso negociado, esa foi a segunda ronda de negociación, pero a mellor oferta incurre en baixa temeraria, co cal, tal cual exixe o procedemento, se lle notificou que incurre en baixa temeraria, estamos en prazo para que xustifique ou non esa baixa temeraria e poder rematar coa adxudicación de Torea. E de Ribeira do Maio está en elaboración de pliegos, en intervención vendo a retención de crédito. Chegaron todas as autorizacións de costas e carreteras, por fin, e están os pliegos prácticamente rematados e pendentes da retención de crédito e de iniciar o proceso. O expediente de inspección de traballo, como unha das consecuencias dele era RPT, que se está elaborando. Hai unha empresa contratada para elaborar RPT, está en proceso de elaboración, está a empresa traballando, recabando a información e traballando na RPT. Sobre Espina e Delfín teremos en breve unha xunta da Mancomunidade de Auga e da rotura da tubería de saneamento en Valdesería. Esta é da que sabes ti, verdad, Quintela? Está arreglada. Os pliegos do Bar San Francisco, para a concesión do Bar San Francisco, hai uns pliegos redactados que tamén están pendentes de informe de Secretaría de Intervención, tan pronto teñan tempo e poidan informalos, lle damos para adiante, pero están feitos xa, e do Campín a Bouga ten unha concesión en vigor. Non imos a facer outra mentras hai esa en vigor. Con respecto ás praias, as que poderán ir cans, unha será efectivamente a de Bornalla, tal cual se falaba aquí, e outra pois temos que acabar de decidir cal. Pero estará en tempo a decisión. As facturas que comentaba de Amoroso son facturas por representación e traballo en procesos judiciais, como houbo toda a vida aquí. As actividades da piscina, Tono? Hai un requerimento de sanidade polo que se solicita a presencia dun socorrista, dun monitor socorrista de forma continua na zona da piscina, e a responsable da piscina encargada de horarios o que redactou foi cubrindo as horas e as actividades que se podan dar cas horas que lle sobran o resto de monitores. As actividades que se deixaron fora non se están impartindo. E con respecto ao Antroido, está encargado xa un palco e unha carpa o máis grande que colle aquí no curro da praza, con laterais transparentes para que sea da maior visibilidade posible, e un palco para poñer dentro da carpa o máis alto que é posible tamén dentro da carpa. Está xa contratado. Partido Socialista. Vamos a ver.
Un rogo que, por favor, se repase a redacción das actas dos plenos que están bastante mal unha vez se pasan os folios. Teñen un montón de erratas, non son cousas que hai que traer para pedir modificacións, pero dende logo erratas sí. Queremos saber que nos digan que pasa ca aula de informática e co contacontos de Louro. Iso preguntamos en máis dunha ocasión e de momento non sabemos nada. No cuarto e no quinto pleno da súa legislatura falamos de que había que había xusto un furaco na carretera no camiño do convento. Sigue estando no mesmo sitio. Dixo que estaban, as veces que preguntamos, sempre nos contestaron que estaban traballando nel, pero de momento ali leva 2 anos no mesmo sitio e ainda non se fixo nada. Volvemos a preguntar que pasa co saneamento de Rocha. Se preguntou o Partido Popular, dinos que está o xefe de obra mirando non sei que de seguridade e salud. Quen é o xefe de obra? Por que? Trouxo vostede varias veces aquí modificacións de crédito e aprobacións extrajudiciais de facturas que vostede veu que non que había que pagar con aprobación de acordo plenario. Encontrámonos agora na multitud de decretos que nos mandaron que hai máis de medio millón de euros aprobados por decreto. Non entendemos porque se vostede aprobou por decreto cada unha das facturas con un reparo, cada factura que vostede aprobou ten un reparo. Debe haber 300 e pico de reparos. No Concello de Muros non se recorda semejante cousa. O sea, cada factura que están aprobando mal por decreto, un reparo, e entón a señora alcaldesa inmediatamente firma outro decreto e levanta o reparo. Entón, se esas facturas que vostede aproba por decreto, por que non meteu todas as outras facturas cando estaban en plazo para poder aprobalas con decreto, se a vostede parece ser que os reparos dalle exactamente igual? Con respecto aos reparos, que ao mellor tenemos que propoñer todos os grupos políticos que lle poñan unha medalla, porque é a que máis reparos ten da historia de Muros. Pero con respecto aos reparos, tamén queremos preguntar por que non se inclúen na documentación do pleno. Están os decretos e os reparos non están. Con respecto ao persoal, desde que vostede está gobernando, hubo varias xubilacións. Queremos saber cando se vai repoñer ese persoal. E claro, e isto lévanos a preguntar tamén, a seguinte pregunta é, cando se vai traer o presuposto? Porque, lóxicamente, a reposición, a creación de plazas de persoal ten que pasar por un presuposto. Entón, estamos un pouco desanimados porque vemos que volve a firmar un decreto dicindo que prorroga por outro ano máis o presuposto que fixo o Partido Socialista no ano 2015, ese presuposto que lle dou a vostedes para gobernar durante 2 anos, e non son capaces de facelo. Xa oímos outro día o concelleiro de Facenda que a ver se nós lle facíamos o presuposto. Pero, bueno, se a cousa vai moi mal, pois non temos problema ningún en facer outro presuposto como ese de 2015 que a vostedes moito estiran. Hubo unha modificación na lei para a creación de plazas de policía local, ao cal se sumaron a maior parte dos concellos de Galicia, menos o Concello de Muros. Queremos saber porque o Concello de Muros non se sumou aí, habendo as carencias e deficiencias tan grandes na policía local de Muros. Xa sabemos por qué, máis ou menos, Usted dirá non sei que, pero sabemos que porque non hai presuposto e que non se poden sumar porque non hai achegas municipales. Cando se trouxo aquí a proposta, creo que foi do Partido Popular, a dinamización da calle de arriba, da Plaza do Mercado e de todo eso, o único que se fixo foi desfacer unha obra que fixo o Partido Socialista.
e non vemos nós que dinamizaran nada, porque ao final o que propuxeron aquí, despois de moito debate e de moito expoñer, era conseguir plazas de aparcamento na Plaza do Mercado. E ahora mesmo hai coches aparcados de forma indiscriminada na Plaza do Mercado e de dinamización nós de momento non vemos nada, ali todo o contrario, todo o contrario. Entón, queremos saber se se vai tomar algunha medida máis que sacar os volardos, que foi a única que vostede tomou. Esa factura que tamén preguntou o Partido Popular de Amoroso e Asociados, sí, que son 2.250, que di vostede que son honorarios de procedimentos xurídicos sobre modificación de condicións laborais. Son todas, estas facturas todas, nós creemos que son dos procedimentos judiciais que lle presentaron os traballadores e que nos dá a impresión e non nos sabemos porque non dá datos suficientes de que volven a ser facturas de Enrique con H, pero como Enrique con H firma as súas, pois as outras que tamén fai el, pois firmas a empresa Amoroso e Asociados, do que creemos que forma parte don Enrique con H. Cal é a pregunta? Queremos saber esas facturas de Amoroso e Asociados, de que procedimentos son, se son de procedimentos laborais que ten un lote deles nos xulgados do social e se Amoroso e Asociados tamén é don Enrique con H. Queremos saber quen é o encargado, ou se hai algún encargado ahora mismo de controlar os mercadillos, porque últimamente hai bastante lío no mercadillo e nunca hai policía local. E con respecto ao mercadillo tamén queremos preguntar se hai unha norma nova que nós non vimos ou que vostedes se olvidou de pasárnola, porque outro día mandaron levantar a instalación do Club de Remo que estaban vendendo ali de forma, como ben sabemos todos, o Clube de Remo de Muros, os rapaciños do Clube de Remo de Muros é unha asociación sin ánimo de lucro e estaban vendendo as súas camisetas e as súas cousas para conseguir seguramente financiación para poder comprar os bocadillos aos rapaces e poder pagar un coche para ir ás competicións e mandáronos levantar dali. Sin embargo, é moi habitual ver a xente vendendo de forma indiscriminada con carretillas, alimentación e esa, sin embargo, non se manda a marchar do mercadillo. Queremos saber se vostede aprobou algunha norma nova donde diga que este tipo de asociacións de muros non pode vender no mercadillo e si, por exemplo, os que veñen de outros lados sin ningún tipo de permiso que sepamos. Tamén nos gustaría saber cantas reclamacións ten, tanto de traballadores laborales como da Policía Local, que tamén ten algunha reclamación, como do GES. Con respecto á concesión do camping a Bouga, que vostede di que está en activo, tamén queremos saber cal é a débeda que ten o camping a Bouga co Concello de Muros e as xestións que fixo o Concello para reclamar o camping a Bouga os pagos dos cánones que ten pendientes. E logo temos aquí un decreto. Onde está? Onde está mi decreto? Está aquí. Temos o decreto número 930 do 2017, de 5 de decembro de 2017, donde lle reclama o Concello de Muros a Caridad González Cerviño 5 euros, 5,26 euros. Parece ser que é unha plusvalía. Entón, quero informarlle a señora alcaldesa que Caridad González Cerviño non vendeu nada, comprou, co cal non me toca de pagar a min. Eu xa sei que lle apetecía moito, pero non me toca a min. Entón, que anule este decreto, que o corrixa e que lle mande a quen lle ten que mandar. Xa sei que, bueno, así están as arcas do Concello de Muros, o sea, reclaman 5,26 euros, mal reclamados, con un acuso de recibo que lle vale 12 euros, teñen que volver a facer outro decreto, volver a outro acuso de recibo. Entón, claro, como están as arcas do Concello, desta maneira. E logo,
tamén queremos saber como se está pagando a Espina e Delfín, ou se está pagando de Espina e Delfín, porque Espina e Delfín non ten contrato, eso sabémoslo todos, porque a señora alcaldesa meteu a pata hasta as orellas e entonces, cando lle tiña que dar o preaviso de que se acababa o contrato, pois non lle dou. Entonces, ahora mesmo Espina e Delfín non sabemos con que contrato está traballando, si está cumplindo ca súa obriga de seguir dando servicio ao Concello de Muros, pero non sabemos nin como vai a facturar, ni canto vai ser o custe do que está facendo do servicio de Espina e Delfín, ela seguramente tampouco sabe, pero vamos a preguntar a ver se o sabe. Queremos saber se se fixo algo para reclamar o canon que actualmente tiña que estar Espina e Delfín abonándolle ao Concello de Muros. Tamén queremos saber se lle contestou ao alcalde de Carnota o requerimento que lle fixo por escrito dicíndolle que lle tiña que pasar a presidencia da Mancomunidade. E que máis? Que me parece... Sí, que nos diga tamén se sabe de memoria cantos reparos ten actualmente, porque aquí nos contamos sobre 300 e os anteriores se os sumou e nos diga cantos son, se fai favor. Rematou? Non, última pregunta. Canto leva pagado en costas de pleitos perdidos? E tamén queremos saber que hai un decreto onde din que van a presentar un recurso contencioso por unha obra que habían aprobado vostedes, que é unha reclamación dunha subvención que vamos a ter que devolver outra vez, 219.384,53 euros que ten que reintegrar o Concello de Muros por unha obra de Bentín, mellora de infraestructuras hidráulicas no lugar de Bentín. E parece ser que presentaron un recurso de reposición que o perderon e agora que van a perder tamén o contencioso porque non hai fin de obra. Esta obra estaba sin firmar e parece ser que o director de obra non vai firmar o fin de obra, co cal haberá que terán que devolver a casi 300.000 euros dunha obra de cando gobernaba o BNG e o Partido Popular. Unha obra da época de Domingos do Sil. Rematou? Chapó. Bueno, vamos a ver, a aula de informática e contacontos de Louro está pechada, como xa dixemos nalgúna ocasión, porque agora mesmo non temos persoal que poida ir ali. Fora no camiño do convento, Quintela, sabes del? Ten 3 anos, Pois pasamos falamos cos de obras, a ver que pasa. Non sabe cal é o camiño do convento. Xusto no cruce na subida da carretera xeral para o camiño do convento. Está xusto no cruce, non sei de cada competencia. O mío ten descarga na mitad e os outros outra mitad. É cuestión de valorar. A influencia que corresponde a... Pois se non podes arrasar máis, mandade unha notificación a quen tenes que mandarle para que lo arrastre. Bueno, en calquera caso iremos miralo. Vale. Bueno, o saneamento da Rocha xa comentei antes en que situación estaba. Pendente de que se fixe acta... A ver, xa está. Xa está. Gracias. Saneamento da Rocha, pendente de que se fixe a data para o replanteo. O director de obra é o aparellador municipal. E non foi aínda. Está estudando o plan de seguridade e saúde que é obligatorio facelo e é a súa responsabilidade e é responsable e o fai. Está con el. Vale. Con respecto a este lío que armou misturando todo como adoita facer sobre modificacións de crédito, recoñecementos extrajudiciais, facturas aprobadas por decreto que falou non sei de cantos miles, de centos de miles de euros, non me interrumpa, que non a interrompeu a ninguén a vostede. Queda advertida por primeira vez, non interrumpa. Bueno, pois con respecto a todo ese lío que intentou armar ou que quixo intentar armar e que tanto lle gusta liar o personal, pois aprobo por decreto as facturas que se poden aprobar por decreto, nada máis.
solo aquelas que se poden aprobar por decreto. Vostede que foi 7 anos alcaldesa sabe perfectamente como funciona eso, de aí que sea tan grave que intente liar a xente con cousas que vostede sabe ou debería saber perfectamente, porque se grave é que o líe sabendo, máis grave é que o líe a propósito se non sabe depois de 7 anos non aprender, ten bastante de Ten 300 reparos. Queda advertida por segunda vez. Non me interrumpa, que a usted ninguén a interrumpeu. Os reparos dase conta deles, tal cual marca o procedemento, e nos indican dende intervención e secretaría. E para repoñer o persoal de xubilacións, como vostede sabe, hai limitacións para contratar persoal e para repoñer algúns. Reporánse os que consideremos necesarios e cando se poida. Orzamento, se non fora tan grave, hasta faría gracia o tema do orzamento. Vamos a ver. Orzamento, como vostede sabe, se está traballando nel. Ninguén lle pideu que a oposición elabore o orzamento, ninguén pideu iso. Nunha xunta de portavoces se preguntou se tiñan algunha proposta que facer para tela en conta na elaboración dos orzamentos. E co seu ánimo de colaboración habitual non queren propoñer nada, porque claro, debelles de vender máis políticamente esperar a que se faga un borrador, a que se cadren ingresos e gastos para, ou calquera proposta factible ou non, descuajiringar a equivalencia entre ingresos e gastos e liar e, como sempre, torpedear un pouco máis e seguir poñendo pau nas rodas. A pesar de eso, vamos a intentar aprobar os orzamentos e veremos aquí neste salón de plenos quen fai por aprobalos e quen non. Con respecto a esta modificación da lei que, según vostede, permite crear prazas de policía local, volve a querer liar o personal. Isto que fai é poder acollerse a que a selección para as prazas que hai a poida facer a Xunta, pero non para crear novas plazas de policía local. Actualmente no Concello de Muros non hai plazas vacantes de policía local, vacantes. Hai policías en segunda actividade e hai un policía que, se a lei o permite, se xubilará de contado. Cando se xubile, quedará vacante. Pero mentras non as hai. Si se poden crear, pero para crealas vostede sabe que ten que ser vía orzamentos. E o sabe, se non o sabe, tamén é igual de grave que o diga sabendo. Di que non se fixo nada con respecto á dinamización do casco de Muros. Pois minte vilmente e o sabe. É verdad, sacaronse os volardos, sí señor, e contenta de que se sacaran os volardos. Fixéronse, non sei, perdín a conta, pero moitas actividades se siguen facendo no mercado, na praza do mercado, coa idea, coa intención de dinamizar eso de aí. Se trasladou a varios postos do mercadillo dos viernes para a parte de arriba para intentar dinamizar toda esa zona. Estáse traballando, moito máis do que facía vostede. De que procedementos son as facturas de Amoros e que tal? Pois sí, é verdad, temos moitas reclamacións judiciais de persoal laboral, sí, señora. Moitas, de persoal laboral indefinido, que leva traballando en este Concello moitos anos sin ser fixo. E moitos anos significa desde antes de estaremos Compromiso por Galicia gobernando no Concello de Muros, que levamos 2 anos e medio, vale? Non me señale, porque vostede sabe que hai moita xente que entrou gobernando vostede. En calquera caso, entrara estando eu naquel grupo de goberno, ou entrara vostede, ou entraran antes de estar eu e vostede estuvo 4 anos en ese tempo e non fixo nada por regularizar esas situacións. Nadie me denunció. Nada, non fixo nada. E non me interrumpa. Denunciarme usted, a mí non. Por lo tanto, isto consiste simplemente en procesos para regularizar a situación de persoal que nos atopamos aquí cando chegamos en situación irregular. E están aí as datas para ver de cando son. O encargado de controlar o mercadillo é o mismo de cando estaba vostede, non cambiou o encargado, é o mesmo. Non hai ningunha norma nova pola que eu dera orden, nin eu, nin ningún membro do goberno que a mí me conste, de que rapaces do Clube de Remo de Muros tiveran que sair de aí. De feito, non sabía nada nin que tiveran que sair. Pois saíron. Preguntarei a ver que pasou con isto. Non sei cantas reclamacións hai do persoal, son estas que estaba comentando. Creo que non hai ningún problema ca débeda do camping Aboga, pero me asegurarei. Sei que cada certo tempo vai pagando o canon que lle corresponde.
Tono, non sei se tes noticias frescas ao respecto. Está o día. Pero non nos Está o día. consta que haxa ningún problema. Miraralo. Con respecto ao decreto 930/2017, polo que se lle reclaman a vostede 5 euros e pico, pois ten que facer o mesmo que calquera outro cidadano ou cidadana do Concello de Muros. Faga a reclamación oportuna se considera que está mal a reclamación que se lle pide, a recaudación que se lle pide. E o funcionario que se encarga de facer este traballo, pois revisará a ver se cometeu un erro que pudo ser, non o sei, porque entre tantas que fai, algún erro cometerá como calquera ser humano. Con respecto a Espina del Fis, sí que se fixo algo para reclamar o canon, algo máis serio do que fixera vostede, por certo. Que se fixo? Polo menos se lle pideu documentación para poder votar as contas, que vostede nin eso. Mentira. Cantos reparos teña actualmente? Non os contei. E canto levo pagado en costas de... Canto leva Muros pagado en costas de pleitos perdidos? Pois ainda hei de mirar. Hei de mirar que costas van pagadas en pleitos perdidos, que pleitos son, que pleitos van ganados, e tamén vou mirar de que pleitos se lle pedía ao Concello que pagara costas cando non había que pagar, porque hasta me parece que é do seu amigo asesor que tiña aquí, do asesor xurídico. Sí que vou mirar, non se preocupe que lle darei a información. Sería de seu amigo don Enrique. E con respecto á reclamación da subvención do saneamento de Bentín, non sabe o que me alegra que pregunte por eso. Non sabe o que me alegra, porque efectivamente o Concello de Muros tivo que devolver 290.000 euros en números redondos, 290.000 euros da obra do saneamento de Bentín. Pero deso tamén llevamos a traer cumprida información ao pleno para que o vexa todo o mundo. Porque hai unha reclamación, efectivamente, feita ao Concello de Muros no ano 2014. Eu non era alcaldesa no 2014. Requerimento, ao que o Concello de Muros non contestou. E aí parte o gran problema e a causa, e vostede o sabe, de que o Concello de Muros tivera que devolver nada menos que 290.000 euros. 220.000 da subvención, máis 70.000 de intereses de demora, porque claro, como no 2014 non lle pareceu ben e tampouco fixo o que tiña que facer, pois agora houve que pagar intereses de demora. Pero tranquila, lle traeremos información cumprida. Esa obra non a contratamos nós, contratou unha vostede. BNG. Eu non levei nunca obras. Non, que va. BNG. Bueno, primeiro dicir que nós tamén que o señor Enrique con H tamén é o noso amigo, non só o amigo da señora alcaldesa. Tamén mío, Que quede por descontado. Mío tamén. Nestes primeiros rogos e preguntas desta primeira sesión do ano, queremos saber da alcaldía cal é o seu compromiso para levar adiante os acordos plenarios que aprobamos os aquí presentes. Non traemos ni sequera todos os que non se cumpriron, traemos só algúns, pois que dar comezo e a medida que se vayan solucionando, seguir progresando. A ver se así o conseguimos. Por iso queremos preguntar, comprométese a alcaldía a buscar alternativas e solucións para poñer en marcha para este verán o Noitebús, aprobado cos seus votos a favor? Comprométese a alcaldía a pôr en marcha a mesa sectorial para o plan de dinamización do casco histórico? Sabemos que se están a facer algunhas cousas, pero sempre sen normalizar as reunións dos distintos axentes sociais involucrados, algo que resulta fundamental para que o traballo sexa constante no tempo e acade os resultados desexados por todas as partes, e que ademais tamén foi aprobado por esta corporación cos seus votos a favor. É un compromiso real da nosa parte. Sabemos que tamén de algún outro grupo da oposición participar desta mesa e axudar. Nós insistimos nesto porque queremos axudar, non por outra cousa. Por lo tanto, pedímosvos que nos deixedes formar parte desta mesa sectorial, que se convoque e que se normalice a súa reunión para que non quede solo en cousas concretas e que a dinamización do casco sexa palpable todo o ano. Tamén queremos saber se se compromete a alcaldía a investigar proactivamente as obras ilegais na Illa da Creva e, indo máis alá,
se compromete a buscar unha solución para que a illa sexa devolta ao seu lexítimo propietario, que é o pobo de Muros. Comprométese a executar a reforma do Cine París antes de que acabe o ano. Comprométese a alcaldía e o resto do grupo de goberno a dotar este ano que comeza de ADSL as parroquias da Velleira Torea. Comprométese a alcaldía a solucionar neste ano a instalación do repetidor de televisión en Santa Catalina. Comprométese a alcaldía a negociar e aprobar uns orzamentos para o 2018 que dean normalidade ao funcionamento deste concello. Antes falaba a señora alcaldesa de que hai xente que está poñendo trabas. Nos, pola nosa parte, garantizamos que axudaremos en todo o que podamos para que se aproben. Pero, claro, queremos que podamos negociar algo. Por que o polígono de Ventín quedou fora do plan de cableado de fibra óptica? Falou a alcaldía corresponsable para que solucione a fochanca provocada polo paso de tuberías para unha empresa na zona de Ventín, en Abelleira. No último pleno quedara de sen falar con el, por eso queremos saber se falachedes con eles. E por último, nos rogamos que se amañe a beirarrúa do Furón, rogamos que se sinalice correctamente os aparcadoiros no cruce de Bornalle para evitar poñer en risco os vehículos que acceden á estrada principal. E rogamos, despois de escoitar o que comentachedes antes, que se alugue o palco da cabalgata para as actuacións do desfile de Entroido. Nos entendemos que a carpa pode non ser mala idea, pero é que se chove xa non hai desfile tampouco. Ou se traslada o desfile arriba. Entón, preferimos, entendemos mellor que sexa un palco visible, que se podan ver as actuacións, porque ano pasado non nos pudo ver todo o mundo, e que non haxa carpa, porque, insisto, se chove, iremos para o outro lado, entendo, non se fará na rúa. Nada máis. Bueno, vamos a ver, o compromiso é total con todas aquelas cousas que poidamos levar a cabo e que dependan de nós. Aquelo que non depende só de nós, podemos comprometernos a pelear por elas, pero non a conseguilas, vale? Digo porque hai cousas que non dependen só de nós, como o ADSL ou a TV, por exemplo. Eu non sei por que quedou fora o polígono do tema da cableado con fibra óptica, a verdade é que non o sei. E eu persoalmente non falei co que fixo a obra de Ventín, a verdade é que non falei con el. Non sei se Quintela se chegastes a falar, pero eu, na verdade, que ao salir de ali depois non me acordei e non falei con el. Pero, bueno, comprométome a falar con el mañán mesmo. Con respecto ao palco da cabalgata, a ver, como xa dixen antes, está contratado xa a carpa e un palco alto, máis alto que o do Concello, non é da mesma altura que a do Concello, é o doble de alto, é de 1 metro de altura. Porque, bueno, eu, dende que estou aquí polo menos, o que se me comunicou é que as comparsas foran para o pabillón era bastante rollo pola cuestión acústica, sobre todo, polo barullo que se fai e pola acústica, porque as murgas non se entende o que se di ali, isto é o que me teñen comentado. De aí que optáramos, que ademais se nos pideu así en moitas ocasións, pola carpa e por un palco máis alto co que ten o Concello, que é a plataforma que pode montar o Concello, pero claro, que permite a altura da carpa. E para que sea o máis visible posible, tamén se buscou que a carpa fora o máis transparente posible, de feito, se cumplen co que está pedido e contratado, os laterales son transparentes. O palco que se contratou para a cabalgata non é posible montalo dentro desta carpa, non colle, vale? E, bueno, o resto son rogos. Claro, pero ten teito o palco solo, pero ninguén máis está a cuberto. E entón así están a cuberto as comparsas que están no palco e polo menos unha boa parte do público, senón... Como? Non entendo.
fora da carpa, o sea, o palco fora da carpa, decides. Bueno, é outra opción, mirámola. De todas maneiras está contratado, pero bueno, tamén podemos falar con el e modificar a carpa del isto, se acaso, se é posible, vale? Bueno, pois con isto remata o pleno. Boa noite. Boas noites. Hasta logo.